As ondas son movementos ondulatorios da auga en superficie producidos polo vento. A fricción e os cambios de presión tiran da crista da onda cara arriba e empurran o canal de a onda cara abaixo, o que fai que a auga comece a rodar nunha órbita circular a medida que avanza. O tamaño e a enerxía da onda dependen de tres factores: a forza do vento, a duración do intervalo que sopra e a amplitude do mar ou océano sobre o que o exerce esta acción o vento. É por iso que no oeste da Península Ibérica, azoutado polos ventos e coa súa inmensidade de todo o océano Atlántico, produciránse moitas máis ondas que no mar Mediterráneo, de moito menor tamaño e máis ao abrigo. A medida que as ondas se moven desde as augas máis profundas a augas menos profundas, diminúen a súa velocidade, vólvense máis empinadas e achéganse entre sí. A órbita circular esmágase ata converterse nunha elipse e cando esta toca o fondo, acaba rompendo. Cando as ondas rompen contra o litoral, poden liberar moita enerxía debido ao impacto exercido pola presión. Isto produce un traballo de destrucción e de abrasión das superficies. As ondas destrutivas son altas, con grande enerxía, eliminan materiais das praias e crean perfís inclinados. Este efecto é moito maior durante os temporais nos que se producen ondas de tamaños considerables. En Galicia, a porcentaxe de ondas superiores aos 4 ou 5 metros é pequena ao longo do ano, pero é baixo estas circunstancias cando se producen os impactos máis salientables sobre o litoral. Estes son aínda máis importantes durante os grandes temporais, que normalmente son de compoñente oeste e con ondas de máis de 11 metros. As ondas tamén poden ser construtivas e depositar materiais na costa. Estas ondas adoitan ser longas, pequenas en altura e con pouca enerxía. Provocan un perfil de praia plano ou de pendente suave. Que é iso tan perigoso que lle chamamos mar de fondo? O mar de fondo son ondas relativamente altas, pausadas, regulares e longas, con grande enerxía e que se desprazan grandes distancias sen atopar obstáculos ao longo dos océanos, puidendo chegar ata costas moi arredadas da súa orixe. O seu perigo radica na súa forza destructiva e que ás veces non se percibe como tal.